Bueno, pois bos días a todos os que estades aquí e sobre todo tamén os que nos estades seguindo online, non? E, bueno, primeiro agradecer aos organizadores desta xornada porque evidentemente creo que é unha xornada imprescindible esta xornada informativa para todos os profesionais desta área sanitaria de Santiago e Barbanza sobre un tema tan importante que é a lei de eutanasia e que, como ben vexo no título, pois é o conversa sobre a eutanasia. Bueno, primeiro tamén agradecer sin dúbida aos poñentes, a José Antonio Seoane, gracias por estar aquí, catedrático de Filosofía de Dereito da Universidade de Coruña e membro da Comisión de Garantía e Evaluación da Eutanasia de Galicia, e a Felipe Trillo, moitas gracias, médico de familia e membro da Comisión tamén de Garantía e Evaluación de Eutanasia de Galicia. Gracias, sin duda, a nosa presidenta do Comité de Bioética da área sanitaria de Santiago que nos acompaña e que gracias a eles, pois, e en este caso tamén a doutora Bea Pais, pois esta charla hoxe e a todos os demais para que sea unha realidade, unha charla que levábamos tempo falando dela, bueno, por fin, pois hoxe a temos aquí, non? Sin dúbida. Bueno, vou facer un recordatorio, unha especie de recordatorio en relación ao que temos e, sobre todo, en que consiste o obxectivo desta jornada, non? Desde a aprobación da Lei Orgánica de Regulación de Eutanasia, que foi no marzo xa do ano 2021, que regula e despenaliza a eutanasia en determinados supostos, pois as comunidades autónomas a nivel do Estado español e, en este caso, as herencias de área, en este caso das 7 áreas sanitarias da Comunidade Autónoma de Galicia, empezamos a traballar para conseguir o cumplimento desta lei. Concretamente, desde o Sergas, desde o Servicio Galego de Saúde, pois elaborouse un protocolo en relación ao procedimento para a realización da prestación de axuda para morrer. Realizouse tamén unha guía técnica asistencial sobre o procedimento médico e, sin dúbida, o decreto, non? Por o que se crea esa Comisión de Garantía e Evaluación da Eutanasia da Comunidade Autónoma de Galicia, do que temos aquí a representación e a cual agradecemos este espacio de tempo. Estes 3 documentos, o protocolo, non? Que está en permanente revisión, que foi publicado na web do Sergas, pois define dúas figuras, a do médico consultor e a do médico responsable, non? Dúas figuras instauradas, sin dúbida, por esa lei orgánica. Por un lado, temos o médico responsable que pode ser de atención primaria, pode ser de hospitalización a domicilio, de atención hospitalaria, de residencia sociosanitaria, ou calquera, como pon o protocolo, calquera designado pola Dirección Asistencial de cada área en función da solicitude presentada. O médico consultor, a outra figura que publicase no protocolo, o médico consultor debe ser xa un facultativo con formación no eido das patoloxías que padece o paciente e que non pertenza ao mesmo equipo asistencial do médico responsable, nin que sexa o facultativo especialista habitual do seguimento da patoloxía principal do doente que solicita a prestación para axuda para morrer. Polo tanto, establece un procedimento para a designación dese médico responsable e, sin duda, tamén a través do protocolo oficializa os modelos de solicitude e outros documentos formais que están determinados para ofertar esta prestación. Outro documento que elaborouse desde o Servizo Galego de Saúde é a Guía Técnica Asistencial. A Guía Técnica Asistencial o que recolle é o procedimento médico para a realización desta prestación de axuda para morrer. E, entre outros asuntos, este documento que define o circuito de prescripción, o circuito de preparación, o suministro de medicación para esta prestación,
as instruccións que leva a prescripción e a administración de ditos fármacos e, sin dúbida, o material necesario para o que significa unha canalización dunha vía venosa adicional aos fármacos utilizados e tamén, como non pode ser de outra maneira, as recomendacións para a preparación do paciente é algo tan fundamental como é o seu entorno. Tamén esta guía nos detalla o procedimento da administración dos fármacos para, sin dúbida, esa sedación previa, a prevención desa dor irritativa, a indución ao coma, a relajación muscular, en definitiva, o procedimento a seguir no caso de que o paciente elixa a modalidade de autoadministración e, sin dúbida, tamén as instruccións para reaccionar ante determinados riscos que se poden presentar durante ese proceso e para, como non pode ser de outra maneira, os diferentes trámites burocráticos. E ese tercer documento, que ese decreto que regula a Comisión de Garantía e Avaliación de Eutanasia na nosa comunidade autónoma, o que define, sin dúda, xa é o réximen xurídico da Comisión, a súa composición dentro do que ven marcado por a legislación orgánica, e en esa comisión, unha comisión, como non pode ser de outra maneira, multidisciplinar, con un mínimo de 7 membros, no que, entre outros, ten que haber persoal médico, persoal de enfermería e, como non pode ser de outra maneira, xuristas. A Comisión Galega, se non me equivoco, consta de 12 membros e realmente, unha vez que dimos un pequeno repaso de todo o que desde marzo de 2021 nosa comunidade autónoma se puso a facer con todos vos e con todos os que me acompañan, o que queremos hoxe é un pouco desenvolver, que nos comentedes ese desenvolvemento da lei e, sin dúbida, que aprendamos de vos e, sobre todo, como ben dice o título, esa conversa con algo que a eutanasia, que penso que, sin duda, vamos a escoitar con moita atención. E, como non pode ser de outra maneira, para acabar, volver a reiterar o agradecemento ao Comité de Ética, da nosa área sanitaria de Santiago de Compostela e Barbanza, polo seu traballo diario e, sin dúda, por este impulso que hemos tido en conta e que, gracias a eles, conseguimos que esta xornada sexa unha realidade. Por lo tanto, dou paso á presidenta da Comisión de Bioética e, agradecer o traballo, agradecer a todos os que me acompañan e, sin duda, agradecervos a vos, os que nos escoitades, para que hoxe podamos aprender algo máis ou, al menos, todas as dúbidas que podamos ter, que podamos telas un poquinho máis claras. Moitas gracias. Bo día a todas as persoas presentes, as que nos seguides pola canle online, e, por suposto, as compañeros de mesa, Felipe, Eloína e José Antonio. Para o Comité de Ética Asistencial estamos ante un momento, unha circunstancia de especial importancia, desas que eu creo que se poden decir de carácter histórico, o que supón a publicación e entrada en vigor da Lei Orgánica de Regulación da Eutanasia. O digo no sentido de que creo que expresa a consolidación xa do cambio de paradigma na asistencia sanitaria, referíndome tanto ao modelo de relación clínica como aos valores, aos fins que ten a nosa práctica clínica, a práctica médica ou de todas as profesións sanitarias. Nas últimas décadas asistimos a este cambio de paradigma no que sabemos que o paciente pasou a ser a figura protagonista en canto a súa autonomía e capacidade para ser considerado capaz para poder tomar as decisións no ámbito sanitario. Isto vímolo a través tamén da legislación, a Lei de Autonomía do Paciente de hai 20 anos, as leis que en algunhas comunidades temos sobre a morte digna e que creo que a día de hoxe culmina con esta entrada en vigor da lei da eutanasia. Creo que todos estamos xa feitos a incluir no noso vocabulario habitual
algo destes valores, decía, da nosa práctica, que van máis aló do protagonismo da protección da vida, que lóxicamente sigue sendo central, pero que ven acompañado agora de outros como o cuidado, a atención a unha morte digna, etc. E dicía, non temos no noso vocabulario pois termos como consentimento, como rexeitamento de tratamentos, adecuación de esforzo terapéutico, sedación paliativa, cuidados paliativos, etc. etc. Creo que xa forma parte de maneira natural da nosa linguaxe habitual. Neste sentido, ao marxen das posturas, dos posicionamentos a favor ou en contra, sí que creo que a nosa sociedade está preparada, está madura para asumir unha lei destas características. O que creo que non estábamos tan preparados é a recibila nas formas en que creo que se levou a cabo en canto pois, a unha publicación en tempos de pandemia e cun período de tempo demasiado breve para a súa entrada en vigor, 3 meses dende a súa publicación en marzo hasta a entrada en vigor en xuño. Creo que isto fai que, bueno, neste momento levamos un ano, temos serias dúbidas de como está sendo a práctica real, non? Sobre todo, pois para nós, para vós, es dicir, para os compañeiros que tedes que afrontar este tipo de situacións, o que nos chega a nós, o Comité de Ética, non é moito, entre outras razóns, porque non formamos parte do procedimento. Entón, se nos chega algo, non é por unha vía formal, senón máis ben por canles informais que nos deixan ver pois, que existe certo desconcerto, incertidume, e este é un pouco a razón que nos fixo pois, impulsar esta xornada. Non sendo parte do procedimento, sí que somos parte da área e temos a responsabilidade de estar atentos pois, a todos eses ámbitos, campos nos que son máis vulnerables ou susceptibles de ter dificultades ou conflictos relacionados con todo o da bioética, en este caso, bueno, pois é un campo por excelencia, non? Por iso estamos aquí tratando de achegarvos algo de formación e tamén algo de información, porque outros, bueno, pois dos comentarios entre vos teñen que ver con que está ocurrindo, non? Entón, nos parecía importante para esta xornada, para esta sesión, contar con persoas que están realmente en contacto con esta posta en práctica. E para iso, bueno, pues, como xa introducía Eloína, contamos con dúas persoas que forman parte da Comisión de Avaliación, de Garantía e Avaliación da Eutanasia da Comunidade de Galicia. Por unha parte, teño aquí a José Antonio Soane, que, como decía, é catedrático en Filosofía de Dereito, é experto universitario en bioética sanitaria, e creo que, para min, o que mellor pode definir é que creo que é un referente na bioética do noso país. Creo que sin dúbida, bueno, pois é para todos nós pois unha persoa que mirar sempre a ver que nos ten que contar. E, bueno, pois podo dicir del que formou parte de moitos grupos de traballo relacionados con este campo, sendo presidente do Consello de Bioética de Galicia. Ten publicacións que se contan por decenas no campo da bioética e responsable pois da formación dunha maneira moi activa na nosa comunidade, non? A que eu, en particular, estou bastante agradecida. Temos, por outra banda, a Felipe Trillo, que é médico de familia, que exerce agora mesmo en Carballo, que creo que pois, pode darnos unha visión complementaria por isto de estar na práctica asistencial, que tamén ten un compromiso con isto da bioética xa desde a realización da súa especialidade en Fuenlabrada, onde foi alumno de Diego Gracia, un referente pois, no campo da bioética, no seu máster, que forma parte agora pois, tamén da Comisión de Avaliación. É secretario tamén da Comisión de Ética e Deontoloxía do Colexio de Médicos de Coruña. Bueno, en definitiva, contamos hoxe con dúas persoas con compromiso, con formación, con experiencia, que espero pois, que nos podan bueno, pois, dar luz e axudar en isto de formarnos máis neste campo. Quero agradecerlles a eles, por suposto, todas as facilidades que nos puxeron para estar aquí hoxe. A acollida da xerencia da nosa proposta, que desde o primeiro momento foi
de absoluto apoio e comprensión de que era necesaria esta xornada, a Bea Pais en particular por todo o traballo en toda a logística que podamos estar aquí, e a vos por estar aquí presentes e aos que nos seguides de maneira online. Sí que vos invito a que despois de que falen eles, que nos van facer unha exposición bueno, pois unha presentación, pois levemos á práctica o título da xornada, que isto sexa unha conversa, que sexa unha oportunidade para intercambiar opinións, preguntas, reflexións, comentarios, que é o que penso que pode enriquecer este espacio. E nada máis, vos deixo con eles. Vale. Moi ben, pois boa tarde, moitas grazas á área sanitaria de Santiago Compostela e Barbanza, á xerencia, ao Comité de Ética Asistencial, bueno, e a todas as persoas que non saberei mencionar axeitadamente pola oportunidade de estarmos aquí para, tanto individualmente como membros da Comisión de Garantía e Avaliación da eutanasia. Igual que comezo co agradecemento, ao mesmo tempo é de xustiza dar os parabéns públicos pola iniciativa. Eu creo que organizar esta xornada, non porque estemos nós, senón que se exista unha inquedanza respecto do coñecemento da nova prestación da axuda para morrer e que haxa esta iniciativa por parte das institucións, dos órganos dedicados a ética asistencial ou dos profesionais para mellorar unha práctica asistencial que, a fin de contas, no que consiste entender axeitadamente a prestación da axuda para morrer, é un síntoma maravilloso. Entón, entender que isto se faise noutros puntos de Galicia, pero en concreto hoxe aquí, merece tamén a felicitación pública. Conversaremos sobre a eutanasia e o que pensamos Felipe e eu, ambos compañeiros na Comisión de Garantía e Avaliación da Eutanasia, é que para conversar convén primeiro deixar ou enmarcar cal vai ser o contido desa conversa e transmitir polo menos algunhas cuestións, algúns conceptos cunha índole máis teórica, probablemente que nos axude a reflexionar mellor para logo falar sen ningún tipo de problemas todo o tempo que sexa necesario respecto da prestación da axuda para morrer, en concreto na nosa comunidade autónoma. Bueno, o marco de referencia, en xeral, xa anticipado en certo modo na presentación de Irene, e como é a regulación en España as súas características principais da Lei Orgánica de Regulación da Eutanasia. E logo, unha ordenación da intervención ten que ver respecto dos actores, xa anticipados algúns deles, médico responsable ou médica responsable, médico, médica, consultor ou consultora, o procedemento en xeral e a prestación, e un comentario sobre a experiencia en Galicia que vai ser o comentario aquí. Nós non temos a representación institucional da comisión, algo que non nos corresponde a presidenta, pero sí temos a experiencia de un ano que podemos compartir, e encantados compartiremos con todos os presentes aquí ou presentes a distancia nesa conversa. Bueno, o marco de referencia é claro. O principal, desde o punto de vista normativo, é a Lei Orgánica 3/2021 de 24 de marzo de regulación da eutanasia. E, ademais, temos un manual de boas prácticas. Bueno, iremos áxiles durante a presentación para dedicar máis tempo á conversa. O manual de boas prácticas é unha iniciativa por parte do Ministerio de Sanidade que convoca a representantes de todas as comunidades autónomas para perfilar aspectos que non están na lei. Unha das críticas reiteradas da lei que anticipaba Irene antes con toda razón é a súa precipitación, a precipitación no proceso deliberativo de elaboración e máis aínda a precipitación para a entrada en vigor. A entrada en vigor, en xeral, de 3 meses desde a súa publicación, xa desde o 25 de xuño, e un día para a constitución das comisións de garantía e avaliación que tiñan que se constituir durante o trimestre posterior. Iso dá lugar e deu lugar a unha situación moi incómoda para todas as administracións autonómicas relacionadas con isto e a unha desigualdade, os primeiros síntomas de desigualdade na posta en práctica da lei. E tamén temos en Galiza o protocolo sobre o procedimento para a realización da prestación da axuda para morrer, que, en realidade, o documento de referencia, tanto desde o punto de vista teórico como práctico, porque desenvolve os aspectos que están na lei, e a guía asistencial, que se tratarán máis en detalle máis, que están na páxina web da Consellería do Sergas. Bueno, o marco de referencia.
O marco de referencia, como dicía, xa se anticipou na presentación e ten que ver con que as relacións clínicas xa non son como foron tradicionalmente, senón que desde a modernidade, falemos no mundo occidental desde o século XVIII, probablemente século XVII coa configuración do Estado moderno, sobre todo o século XVIII, cambia esa relación clínica e cambia porque cambian os valores que a sustentan. E cambia a actitude dos profesionais. A relación clínica tradicional é unha relación beneficente e as relacións clínicas seguen a ser beneficentes, procuran o ben dos pacientes e dos usuarios. Como case toda relación humana é unha relación beneficente, pero a característica da beneficencia tradicional é que é unha beneficencia paternalista. Isto significa que os profesionais sanitarios ou no mundo antigo o médico varón busca o ben do paciente sen contar coa súa vontade ou mesmo contra ela. Iso que significa paternalismo? Trata aos pacientes como menores de idade. A modernidade muda todo isto porque aparece un valor radicalmente novo, que é a liberdade ou entendido, en termos na expresión kantiana, a autonomía, a capacidade das persoas de darse normas a sí mesmos. Esa capacidade fai que a decisión sobre a vida, a saúde, o corpo, a xestión que fai cada persoa, resida nela. Non xa está nas mans dos profesionais asistenciais, senón que a última instancia de decisión, quen debe tomar a decisión final é o paciente ou a paciente. Polo tanto, esa capacidade de pensar e decidir sobre un mesmo, que está no pensamento de orixe xermánica, Immanuel Kant, John Stuart Mill na tradición anglosaxona, sobre todo no ámbito filosófico e político, aparece aí. Tarda en chegar á relación clínica, pero está claro que as sociedades occidentais non se conciben sen incluir ese valor que é o valor da autonomía. Pero ao mesmo tempo aparece outro valor que non estaba tan presente na relación asistencial, que é o valor da xustiza. E o valor da xustiza significa recoñecer un feito que ao mesmo tempo é algo valioso, que as sociedades son plurais, son diversas, non hai unha única forma de pensar, non hai unha única forma de entender o que é unha vida boa. E, por tanto, o único modo de tomar unha decisión correcta para as nosas sociedades é un diálogo entre todos nós, que poña en coñecemento dos demais os valores que pretendemos e busquemos un mínimo común que nos permita convivir en paz e xustiza. Por lo tanto, a xustiza é un valor innecesario, en certo modo, concebido de outra forma en relación tradicional, pero hoxe en día sí. Isto significa que a autonomía e xustiza mudan as relacións clínicas sen perder esa beneficencia, pero que xa non é unha beneficencia paternalista, senón que o ben agora se toma ou se realiza tomando en conta a opinión dos usuarios. Este é un primeiro cambio que se apuntou. Outro ten que ver cos fins das profesións asistenciais e coa propia noción de saúde. A medicina tiña como fin, sintetizando e sendo inxusto, curar. E isto xa non abonda. Agora se trata de curar e coidar. E coidar significa non só combatir a enfermedade ou entender que a misión é combatir a enfermedade, senón moito máis. Hai un documento excepcional que se chama Os fins da medicina, un documento elaborado por expertos de diferentes culturas, tradicións e entornos territoriais, e publicado no ano 1996, que fala de cales son os fins da medicina. Eses fins da medicina pódense estender a todas as relacións existenciais e serían previr as enfermedades e lesións, promover e manter a saúde, aliviar a dor e sufrimento, asistir e curar enfermedades, cuidar o que non se pode curar, evitar a morte prematura e velar por unha morte en paz. Sintetizando, para ir máis rápido, curar, pero tamén coidar. É unha preocupación tamén pola atención ao final da vida. E a saúde xa non é ese estado de perfecto ou completo benestar que falaba a Constitución da Organización Mundial da Saúde, senón que a capacidade de exercer un conxunto de actividades humanas básicas e lograr os fins vitais no contexto da comunidade. E esa facultade non se refire só a atributos individuais, senón tamén a un contexto no que desenvolvemos. E por iso a propia Organización Mundial da Saúde no ano 2008 crea a Comisión sobre os Determinantes Sociais da Saúde. O sea, ter saúde non significa só que un estea sano, senón que o contexto lle permita ter saúde. Iso significa unha dimensión de xustiza, unha dimensión de igualdade, unha dimensión de non discriminación. Daí a importancia do equilibrio tamén territorial dentro do noso país. E todo isto a que conduce? Ao final da vida e a un cambio nos escenarios do final da vida. Temos un conxunto de escenarios no final da vida clínicamente indicados, cando se procede, éticamente correctos e xurídicamente lícitos. Isto vai mudando nas últimas décadas, a capacidade de tomar decisións autónomas a través do consentimento informado, sexa outorgando ou sexa revogando unha decisión previa,
planificar esas decisións autónomamente mediante os documentos de instruccións previas ou coñecido como testamento vital nunha linguaxe máis común ou de unha forma máis completa e axeitada mediante procesos de planificación anticipada ou compartida de atención, no que unha persoa vai prevendo situacións futuras. O rexeitamento dos tratamentos, renunciar a eles, adecuación ou limitación do esforzo terapéutico, a sedación, os cuidados paliativos e desde o ano pasado o suicidio médicamente asistido, o sea, prescripción e subministración, como fala a nosa lei, ou eutanasia, ou eutanasia. Hai outros escenarios que son rexeitáveis desde todos os puntos de vista. A obstinación, encarnizamento terapéutico, que teimar en curar, en intervir, en tratar cando non hai ningunha expectativa de mellora na calidade e na saúde do paciente, esas intervencións fútiles. O tratamento coactivo, impoñer un tratamento contra a vontade das persoas. Axuda ao suicidio como tal, porque iso non está despenalizado. Nós temos unha eutanasia, unha prestación de axuda para morrer medicalizada. Ten que ser homicidio por compaixón, que pode estar movido por un sentimento que en principio, en abstracto, pode ser un sentimento beneficioso, pero que non toma en conta a opinión dos profesionais. Estes son, polo tanto, a prestación de axuda para morrer ou a Lei Orgánica de Regulación da Eutanasia non é algo illado, é un escenario máis dentro do contexto do final da vida. Bueno, esta é unha diapositiva, case unha diapositiva que un desafío, porque claro, quen entende aí? A eutanasia é legal en moi poucos lugares do mundo. É legal, por dicirlo claramente, na sociedade occidental. En algúns países, en Bélxica, Países Baixos e Luxemburgo, acéptase tamén en Suiza con unhas determinadas condicións, en Alemanha e en Austria, en función de dúas resolucións do Tribunal Constitucional Federal de ambos países, tamén se pode aceptar, ou en España. Probablemente saiban que en Portugal estase a discutir desde hai un tempo, pero hai impugnación respecto da idoneidade da regulación. Bueno, é algo que está medrando. Algúns estados dos Estados Unidos de Norteamérica, algúns estados de Australia, Nova Zelandia, pero é unha excepción. En América, Colombia. Colombia que ten a situación paradoxa de que o Tribunal Constitucional colombiano di que non é contraria á Constitución, pero que exixe modificar o Código Penal, pero non se limitan, pero non modifican o Código Penal. É unha situación singular desde o punto de vista xurídico, pero tamén existe, podemos incluílo dentro destes países. E en España, que pasa? Bueno, pois en España, igual que os escenarios clínicos inclúen a prestación de axuda para morrer, en linguaxe máis frecuente, eutanasia e suicidio médicamente asistido, en España, esta prestación de axuda para morrer, en realidade, é o resultado dunha maduración ou dunha evolución que ten 4 décadas. 4 décadas que comezarían coa Constitución de 1978. Non a imos contar, obviamente, toda enteira, pero traemos esta contextualización para que se entenda non como algo illado. A prestación de axuda para morrer podía existir ou non existir, pero que existe, que estea despenalizada en España, é a consecuencia dunha evolución tamén, non só da relación clínica, senón unha evolución da sociedade, da concepción moral respecto do valor da vida, da autonomía, da liberdade, da xustiza, etc. Bueno, que vai mudando unha serie de leis, isto é unha cuestión máis técnica que podemos tratar despois, pero falamos, polo tanto, de máis de 4 décadas de evolución. E por iso podemos entender a prestación de axuda para morrer como un escenario máis, e así como debemos entendelo, non como algo imposto, e non como algo illado, senón como unha consecuencia natural dun proceso de evolución da nosa sociedade e tamén das nosas relacións clínicas. Bueno, insisto, si falo disto, porque esa evolución dá lugar a unha concepción das relacións clínicas e do comportamento en relación coa saúde e coa vida distinto. Primeiro, a lex artis, a boa práctica clínica. En dereito falamos de lex artis para referirnos á boa praxe, a boa práctica clínica. Tradicionalmente foi entendida na súa dimensión técnica. Unha boa práctica clínica é aquela que cura o paciente, ou que puxo todos os medios para curalo. Pois isto xa non abonda. A lex artis ten unha dimensión ética tamén, que significa informar axeitadamente, obter o consentimento, respectar a confidencialidade, xestionar adecuadamente os recursos, empregar medidas de limitación ou adecuación de esforzo terapéutico cando é preciso. Polo tanto, o propio dereito e a propia evolución da noción de lex artis tamén achégase a esa dimensión ética. O Estado ten o deber de protexer a vida, pero non existe un deber individual de vivir. Ninguén ten a obriga de vivir e ninguén lle poden impoñer a obriga de vivir. Iso significa que o dereito á vida, o dereito á protección á vida, o artigo 15 da Constitución, non sempre se impón respecto do resto dos dereitos fundamentais.
Por dicilo dunha forma máis rotunda, non hai unha xerarquía dentro dos dereitos fundamentais e o dereito á vida non é o dereito preferente, senón que en función de cada caso haberá que ponderar ou equilibrar eses dereitos para ver cal prevalece. O dereito á integridade física é o que na nosa Constitución recolle a autonomía do paciente, o consentimento informado. Pero o importante aquí é que o dereito á vida non é o dereito. Os trazos do noso mundo actual revelan como se foi incorporando unha dimensión ética distinta. Esa dimensión ética ten que ver con ese cambio que xorde na modernidade e que chéganos aquí asentado en eses dous valores, autonomía e xustiza. Bueno, a lei. A lei que persegue? Bueno, introducir un novo dereito individual, un novo dereito de cada individuo que cumpra unhas determinadas condicións que solicitar e que se realiza a prestación de axuda para morrer. E o que fai é dúas cousas a lei. Por unha banda, despenalizar, isto é, deixar de sancionar a intervención dos profesionais que acaban coa vida dunha persoa en determinadas condicións e, por outra banda, regular cales son esas condicións. A lei ten dúas finalidades, deixar de sancionar e modificar o Código Penal e ao mesmo tempo establecer as condicións nas que esa despenalización ten lugar. A lei di que se está sustentada nunha demanda da sociedade actual. Bueno, sobre isto hai dúbidas. Todo o mundo esgrime estudos sociolóxicos nos que hai moito a favor e moito en contra, pero o certo é que maioritariamente sí parece que é unha demanda da sociedade actual. Unha demanda que se pode seguir ou non seguir, pero sí que hai unha tendencia favorable á despenalización. E o que fai é compatibilizar distintos bens constitucionais e dereitos en xogo. Dignidade, liberdade, autonomía, bueno, etc. E subliña o preámbulo que non hai obriga, non hai un deber de impoñer ou tutelar a vida a toda costa e, polo tanto, se a vontade do titular é contraria a seguir vivindo, desde este momento, se cumpre certas condicións, é posible atender esa solicitud. Bueno, a lei está estruturada en distintas partes, fundamentalmente capítulos e algunhas disposicións adicionais que agora non veñen ao conto, pero que regulan con bastante detalle os requisitos, as condicións e as garantías para desenvolver esa prestación. A lei é unha resposta xurídica, isto é importante sabelo. É unha resposta non unha resposta deontolóxica. Hai lugares onde a deontoloxía si se fixa nestas cuestións, aquí non. É de carácter legal, polo tanto non está aprobada polas sentenzas dos tribunais, senón que algo legal. E iso é unha vantaxe, porque as leis son normas xerais e abstractas que atenden a todos os casos. Afectan a toda a cidadanía, en tanto que a xurisprudencia, coa excepción do Tribunal Constitucional, en principio vai dirixido a casos concretos. E está regulada a nivel estatal, a todas as comunidades autónomas e as dúas cidades autónomas de Ceuta e Melilla. É unha resposta equilibrada, porque o que fai é atender todos os dereitos e valores en xogo e buscar un equilibrio ou ponderación entre eles. É unha resposta sistemática, porque organiza con bastante xeito, de xeito ordenado, o procedemento, os dereitos, as obrigas e as garantías de todas as partes implicadas, profesionais asistenciais, persoas usuarias, administracións. E é unha resposta garantista, porque respecta a vontade autónoma e establece un mecanismo de control previo e posterior para esta prestación. Se pode discutir e se discute se a garantía son garantías suficientes, se os requisitos están claros ou non. É certo que hai moitos elementos de crítica, pero en xeral estas 4 características se poden predicar da lei. E a lei está chea de conceptos novos. Aquí voume limitar a enuncialos, para que logo na conversa, se necesario, recuperemos, porque son moitos e algúns deles van a aparecer tamén na intervención de Felipe Trillo. Bueno, o que chamamos prestación de axuda para morrer é a actuación que permite desenvolver ou practicar unha eutanasia ou un suicidio médicamente asistido. Chámase eso, prestación de axuda para morrer ou axuda para morrer. A lei define a eutanasia, non emprega o termo eutanasia nos seus artigos, fala da eutanasia no preámbulo, e logo fala de administración. Bueno, estas son varias definicións, fala do suicidio médicamente asistido, porque hai dúas modalidades que se contarán despois. Un concepto importante é o chamado contexto eutanásico. O contexto eutanásico son a contorna na que se recibe a axuda médica para morrer e que inclúe unha serie de requisitos que están na lei para poder recibila. Insisto, isto falarase despois, pero significa que se padeza, ou se que ten un padecemento grave, crónico, imposibilitante ou unha enfermedade grave e incurable, que sexa practicado por un profesional asistencial, que se denomina
médico responsable acompañado despois do seu equipo asistencial. O contexto eutanásico é ese conxunto de condicións que fai posible a realización da prestación de axuda para morrer. Estas son as dúas grandes condicións que habilitan unha persoa a facelo: o padecemento grave crónico imposibilitante e a enfermedade grave incurable, ambas acompañadas dunha situación de sufrimento insoportable ou intolerable para a persoa que o padece. Por lo tanto, hai unha dimensión subxectiva, aínda que se pode obxectivar, cada persoa ten unha capacidade de identificación do seu sufrimento diferente. Tamén aparecen conceptos como consentimento informado, situación de incapacidade de feito ou obxección de conciencia. E aparece porque na nosa lei, no noso país, é posible solicitar a eutanasia a través de dúas solicitudes, nunha situación de capacidade no momento actual ou nunha situación de incapacidade no momento actual, pero con previa capacidade, o que chama a lei situación de incapacidade de feito a través dun documento de instruccións previas ou equivalente, que son os supostos que están regulados no artigo 5.1 e 5.2. E a lei establece un sistema de garantías inusual. O sistema de garantías no mundo, no dereito comparado, é un sistema de garantías a posteriori. España reforza as garantías mediante un sistema de control previo e un sistema de control posterior, criticado por algúns, pero que reforza a corrección no proceso de realización. Ese sistema de garantías está integrado polo médico responsable ou médica responsable, o médico consultor, a comisión, o equipo asistencial participa, pero sobre todo estas dúas figuras, e a comisión de garantía e avaliación de cada comunidade autónoma. Despois comentaremos tamén que o que fan. O médico responsable e o médico consultor interveñen con antelación e a Comisión de Garantía e Avaliación intervén antes da realización e con posterioridade á realización da prestación. E, ademais, xunto con esta garantía para o procedimento, existe un compromiso das administracións de estendelo por todo o Sistema Nacional de Saúde con equidade, financiamento público, medidas de apoio, medidas de formación e información. Son medidas que están na lei, aínda están en marcha moitas delas por esa crítica que se fixo antes da precipitación da entrada en vigor. E hai unha última medida de garantía que acabou comentar nesta primeira parte, antes de deixar paso a Felipe, que tamén hai dereitos dos profesionais. O dereito profesional por antonomasia aquí é a obxección de conciencia. Vou apuntalo rápido e logo no diálogo recuperaremos. A obxección de conciencia está definida no artigo 3, o artigo 3 se dedica ás definicións da lei, e no artigo 16 que se regula cales son as condicións. E vou ir ao artigo 16, vou ler o artigo 16 rapidamente para ver en que consiste. O dereito á obxección de conciencia afecta aos profesionais sanitarios, polo tanto, medicina, enfermería, psicoloxía ou farmacia, pero non ao persoal administrativo, non aos profesionais xurídicos ou outras profesións non sanitarias como tal. Teñen que ser profesionais directamente implicados, polo tanto, en principio, médico responsable, médico consultor, equipo asistencial e algún outro, por exemplo, quen prepara o kit farmacéutico. Teñen que estar implicados na prestación da axuda para morrer, non polo tanto en intervencións previas ou posteriores ou coidados habituais do paciente, senón acción concreta que teña que ver coa prestación e non só a execución material, senón tamén todo o procedimento de deliberación. É un permiso, unha facultade, non é unha obriga. A obxección de conciencia pódese exercer. Está ao xuízo de cada profesional e ten que ser, aínda que se exixe a norma que se declare previamente, pódese facer de xeito sobrevido, como veremos. E o que fai é exercer ou manifestar ese dereito a obxección de conciencia que é unha expresión da liberdade de conciencia que temos todos nós. Consiste en negarse a participar, a rexeitar ou a realizar a prestación. E, insisto, realizar significa non só a execución final, o que chama a propia lei a realización, senón tamén todo o proceso de deliberación desde que chega a primeira solicitude. Ten que ser un rexeitamento por razóns de conciencia. Non vale a obxección de conveniencia, non vale un criterio científico distinto, non vale unha razón cultural, política, técnica ou de conveniencia. É unha razón moral de entidade. Esa é a obxección de conciencia xenuína. Na prestación da axuda para morrer en todas as obxeccións de conciencia. E é unha decisión individual do profesional sanitario directamente implicado. Isto significa que non cabe obxección de conciencia institucional, non cabe obxección de conciencia de unidades, de servizos ou colectiva. Só se pode facer de xeito individual. Pode haber moitos individuos que obxecten en conciencia, pero será unha suma de obxección de conciencias individuais, non unha obxección de conciencia institucional, de centro, unidade, servizo, etc.
e debe manifestarse anticipadamente por escrito, di a lei. Isto se fai por razóns de organización, porque o que se pide é permitir que a dirección asistencial ou órgano que lle competa poida saber que profesionais están ao seu dispor e, ao mesmo tempo, aqueles que obxetan non sexan requiridos e vexan vulnerada a súa conciencia por ser solicitada a súa participación. Isto é unha medida organizativa que non impide que unha persoa que recapacite ou cambie de opinión o poda manifestar máis tarde, pero a razón da manifestación escrita é anticipada e permitir a organización e, polo tanto, que as administracións e os profesionais cumpran a obriga de garantir con eficacia, calidade e seguridade a realización da prestación. Bueno, e por último, o 16.2 fala do rexistro. O rexistro ainda non está regulado na nosa comunidade autónoma, hai algunhas comunidades autónomas que si xa o teñen regulado, e o rexistro que pretende xustamente é ofrecer esa información ás autoridades sanitarias para organizar a prestación. Que organizar non é unha facultade, senón unha obriga das administracións sanitarias. Entón, o rexistro que fai é facilitar o cumprimento da obriga legal de garantir esa prestación, tanto para as persoas usuarias, que non teñen por que agardar a atopar persoas capaces de desenvolver o procedimento, como para as propias administracións e, ao mesmo tempo, para que os profesionais que obxecten non sexan incluídos nos potenciais candidatos para participar aí. Moi ben, pois moitas grazas por esta primeira parte e cedo agora a palabra a Felipe Trillo. Muy bien. Buenos días. Bueno, con permiso, yo como hay distancia me voy a quitar esto para hablar. Bueno, yo también tengo que empezar agradeciendo a Irene y al Comité de Ética Asistencial que preside por invitarnos, también a la Gerencia del Área de Santiago, a todos los que están aquí. Entre ellos está algún profesor mío, está el doctor Arias por ahí, si no me equivoco, que fue profesor mío en la carrera, y también a mi compañero José Antonio. Para mí, claro, empezar con una intervención así es un lujazo, aunque también tengo que advertir que el nivel cae un poco, pero bueno. Entonces, esta parte de la presentación obedece a lo que decía Irene de conocer lo que está pasando. La gente desconoce un poco lo que está ocurriendo, o que está ocurriendo. Lo que pasa es que, bueno, con su nivel de discreción que hace falta. Y vamos un poco esta es una aproximación que hice yo a la ley para que sea más intuitiva, y mi idea con esta presentación es un poco que cuando un compañero médico o una compañera enfermera se vaya o de trabajo social o de otra disciplina, se vaya de esta charla, pues entienda que no es tan complicado, que no hace falta unas habilidades especiales y que realmente puede entrar dentro de la cartera de cualquiera. Ese sería un poco mi objetivo. Entonces, bueno, lo que vamos a desarrollar son el contenido de lo que voy a decir está presente aquí en estos 3 documentos, que es el protocolo sobre el procedimiento, que se me ha mencionado ya varias veces, y la ley y la guía técnica asistencial. Todo esto está, si buscamos en Google Eutanasia Sergas, hay una página del Sergas donde está todos los documentos ahí presentes, ¿no? Entonces, el guión de la charla es hablar de los actores, del procedimiento para la realización de la prestación y de la propia prestación. Entonces, estos son los 5 actores, que esto es lo que yo decía, aquí esto hay que presentarlo así, aquí hay 5 protagonistas. El más importante son los de arriba, el paciente y el médico responsable. Hay un equipo asistencial y después está el médico consultor y la comisión de garantías, que serían quizá los que menos. Los de arriba son, digamos, los más importantes. Y vamos uno por uno. Y después vamos a hablar del procedimiento, y ahí sí que me voy a apurar, porque bueno, creo que a todos nos interesa conversar después, que por cierto agradezco, José Antonio, que fuiste rápido, voy a intentar yo corresponder. El primer actor, el más importante, es el paciente. El paciente tiene que ser un ciudadano mayor de edad y que tenga la nacionalidad española, o bien tenga la residencia legal o un empadronamiento mayor de 1 año. Quiero decir, el turismo sanitario de venir aquí, como se hace en Suiza, no cabe. Después hay otros requisitos que tienen que ver más con burocracia, pero fundamentalmente un mayor de edad,
de nacionalidad española que sufre una enfermedad grave e incurable o un padecimiento grave, crónico e imposibilitante en los términos establecidos en la Ley Orgánica de marzo de 2021. Aquí sí que vamos a leer porque son importantes y como médicos nos interesa. El padecimiento grave, crónico e imposibilitante es una situación de limitación que incide directamente sobre la autonomía física y actividades de la vida diaria, que no permite valerse por sí mismo, la capacidad de expresión y que lleva asociado a un sufrimiento. Aquí es por lo que decía José Antonio. Esta es una prestación solo médica y los médicos tenemos que evaluar el sufrimiento físico o psíquico constante e intolerable para quien lo padece, existiendo seguridad o gran probabilidad de que tales limitaciones vayan a persistir en el tiempo sin posibilidad de curación o mejoría apreciable. Entonces, esto es una de las primeras sorpresas que a veces se lleva a la gente. El sufrimiento psíquico está enmarcado dentro de los supuestos de la ley, ¿vale? Es decir, una depresión mayor de 30 años que ha tomado todos los medicamentos posibles para la depresión mayor, que nunca se ha curado, se puede decir que hay una gran probabilidad de que vaya a persistir en el tiempo sin posibilidad de curación o mejoría, entraría, por ejemplo, dentro de los supuestos. Esto es una de las cosas que todavía no se han dado. Cuando se den, pues tendrá su enjundia, pero entra dentro de los supuestos. Y después la enfermedad grave e incurable, que es la que origina un sufrimiento físico o también psíquico constante e insoportable, sin posibilidad de alivio de que la persona considere tolerable y con un pronóstico de vida limitado. Entonces, un mayor de edad español que se encuentra en estos supuestos. Después está el médico responsable. En la ley orgánica utilizaron la misma definición de la ley 41/2002, la básica y reguladora de la autonomía del paciente. Mi interpretación es que utilizaron esto porque quieren, transmitir que va a ser una prestación normal, una prestación más de la cartera del Servicio Nacional de Salud. Entonces, es el facultativo que tiene a su cargo coordinar toda la información y asistencia sanitaria del paciente y es el interlocutor principal de este durante todo el proceso asistencial de cualquier tipo, como en la 41/2002 y en la prestación de ayuda a morir, en ese proceso asistencial que regula la LORE. Esto es un cuadro que hice al principio, un esquema que dice todo lo que hace el médico responsable, un montón de cosas. Coordina, informa, considera la pérdida es inminente para acelerar, certifica que el paciente se encuentra o no en el uso de sus facultades, recibe el documento, lo rubrica, lo manda a documentación clínica para que lo incorpore, delibera con el paciente, le pone la información por escrito en un informe, vuelve a deliberar. Bueno, el médico responsable es el principal, ¿vale? Y después hay el tercer actor, el médico consultor. Es un facultativo con formación en el ámbito de las patologías que padece el paciente y que no pertenece al mismo equipo del médico responsable. Es lo que dice la ley en el artículo 3. Lo de equipo nos trajo algunos problemas de interpretación, ¿no? Porque, claro, es un servicio, el equipo es el mismo hospital, si es una eutanasia en Lugo hay que ir a buscar uno en Vigo, puede ser alguien del mismo servicio. Bueno, lo que hicimos en el procedimiento es decir que non pertenza ao mesmo equipo do médico responsable e que non pertence ao equipo asistencial que asiste o doente para a prestación de axuda a morrer. É dicir, nin é o facultativo especialista responsable habitual. Quero dicir que se un día estaba o paciente ingresado e lle pautou un paracetamol ou unha benzodiazepina porque tal, pois pode seguir sendo médico consultor porque, bueno, non hai. Despois hai outra figura que es el equipo asistencial, que en la LORE, que el LORE es el acrónimo que usamos siempre de Ley Orgánica de Regulación de la Eutanasia, no aparece definido como tal y de repente aparece en el artículo 8 donde dice que el médico responsable tiene que comunicar al equipo asistencial que hay una solicitud, especialmente a los profesionales de enfermería, de lo cual inferimos que, bueno, en el equipo asistencial está la enfermería, que normalmente trabaja con el médico responsable. El equipo en el procedimiento pusimos que o equipo asistencial será configurado polo MR para a realización da prestación en función das características clínicas e sociosanitarias do paciente. Es decir, aquí tenemos a Irene, que é psicóloga clínica, pois si considerase el médico responsable que la entrada de un psicólogo clínico en el equipo asistencial podría ser beneficioso, pues entraría el médico, se le pediría colaboración, ¿no? Y todos los miembros, antes acaba de hablar José Antonio de la objeción, todos los miembros directamente implicados en la prestación, dice la ley, pueden también objetar. Y después hay otro actor, y ya será el último, que es la Comisión de Garantía y Evaluación, que son autonómicas.
se crean en el artículo 17 de la LORE y se crearon con este decreto de julio de Galicia, donde se determinó que tenía que tener 7 miembros médicos, ¿no? Y entre esos habría al menos un internista, un médico de atención primaria. Hubo 2 siempre, yo he estado siempre y después hubo 2 que cambiaron, y un psiquiatra. Y en el nuestro ahora también tenemos neurólogo y oncólogo, 2 miembros personal de enfermería y 3 miembros juristas. Estos son los actores del proceso. Y esta es la relación entre ellos. Yo aquí dije, bueno, a ver si hago una cosa que aclare un poco, y al final lo que hice fue liarlo más, porque bueno, 50.000 flechas, son todas bidireccionales, menos una, o así debería ser, que es la de entre el paciente y el médico consultor. Es decir, el paciente no puede preguntar al médico consultor nada. El paciente se dirige al médico responsable, al equipo asistencial, o si tuviera que reclamar, puede hacer una reclamación también a la comisión de garantía. Entonces, esta es la otra aproximación que dije yo, bueno, vamos a hacerlo por pasos para ver si pues nos aclaramos un poco, ¿no? Y lo resumí así. Aquí también voy a apurar porque, bueno, al final el compañero que se vea metido en algo de esto va a tener que volver a leérselo. Tampoco vamos a salir de aquí con la lección aprendida, pero bueno, estos son básicamente los pasos. Vamos a comentar, después comentamos cómo se entra. El paso número 1 es iniciar el procedimiento. El anexo número 1, la primera solicitud. En la ley orgánica dice que tiene que ser en presencia de un profesional y que si es un paciente capaz con dificultades físicas, tipo paciente pues, neurológico y tal, puede usar otros medios o pedir a otro mayor de edad que firme en su presencia, pero sigue entrando por la vía del paciente capaz, que ahora vamos a ver cuál es la otra vía. En Galicia, este anexo se presenta en un registro oficial y va dirigido a la dirección asistencial del área sanitaria, para que en cada área sanitaria, las 7, hay un responsable de estas peticiones. Y una de las labores que tiene que hacer es asignar un médico responsable y un médico consultor, que en algunos casos pues, ha costado, ¿no? Pero nosotros lo que pusimos en el anexo número 1 es que el paciente pueda sugerir a un médico, porque en otras comunidades lo han entendido de una manera clínica, de una manera más distinta. Es decir, el paciente y médico conversaban, llegaban a la conclusión de que el paciente pues, podría ser candidato y decidían ellos convertirse en paciente y médico responsable. ¿Qué pasa? Si un paciente se encuentra con un médico responsable que es objetor o que se jubila o que tal, pues hay que asignarle otro. Esta es la labor de la dirección asistencial en Galicia. Pero el paciente puede pedir y quiero que mi médico responsable sea pues, mi médico de primaria, mi oncólogo, etc. Y este es para el paciente en incapacidad de hecho. Hay que subrayar lo que dijo José Antonio. No se puede pedir la eutanasia, solicitar la prestación de ayuda para morir siendo incapaz, ¿vale? Siempre tiene que ser teniendo capacidad, pero sí que se puede entrar por la vía del testamento vital, es decir, que un paciente lo pida, pues hoy sale en La Voz de Galicia un paciente con ELA, no sé si lo vieron, que dice que tiene claro que cuando lleguen a tener que ponerle asistencia para respirar, etcétera, que en ese momento va a pedir la eutanasia. Pues yo, si fuera su médico, le aconsejaría que haga un documento de instrucciones previas y entonces, si algún día tiene un deterioro imprevisible, pues podrá ser candidato. Pero cuando el paciente está en incapacidad de hecho, entonces la solicitud pues, tiene que ser hecha por otra persona mayor de edad y plenamente capaz y acompañado, por supuesto, si no, no es válido, del documento de instrucciones previas y aquí, pues eso, testamento vital, voluntades anticipadas o documento equivalente legalmente reconocido. Este es el paso número 1. Después hay un paso número 2 que es de deliberación con el médico responsable, que solo puede hacer el paciente capaz. Sobre las garantías, la diferencia de garantías entre el paciente capaz y el incapaz, hicimos un curso hace poco en el colegio y bueno, es un debate, pero bueno, es un poco discutir sobre
sobre lo inevitable, ¿no? Quiero decir, el paciente incapaz pues no puede deliberar, entonces esa garantía no se puede hacer efectiva, ¿no? Pero en el caso de un paciente capaz, sí, hay que deliberar con el médico. Esa deliberación, aquí empezamos a ver lo de los plazos, que es una cosa de lo que más nos agobia a todos. Hay un montón de plazos. Aquí no quisieron que hubiera lista de espera, ni que hubiera... Todos los plazos son por ley orgánica. Entonces, esto es impepinable. Entonces, en el plazo máximo de 2 días naturales, hay que empezar con el paciente un proceso deliberativo sobre su diagnóstico, sobre sus posibilidades terapéuticas y resultados esperables, así como cuidados paliativos, esto lo dice la ley también, asegurándose que comprende la información que se le facilita. Y esta información se debe entregar por escrito en el plazo máximo de 5 días naturales. Se deja entender después, pasamos al paso 3, que pasan 15 días y después el paciente tiene que hacer una segunda solicitud. Concluyó la primera deliberación y ahora hace una segunda solicitud. Cuando se recibe, otra vez, 2 días naturales, se retoma el proceso deliberativo con el objeto de atender en el plazo máximo de 5 cualquier duda o necesidad de ampliación de información. Cuando este proceso ha llegado a su conclusión, que me gusta a mí más porque la ley dice finalización, es decir, yo creo que la deliberación no debe finalizar, debe estar presente siempre. Y tras dejar pasar 24 horas, el médico recaba otra vez del paciente si continúa o desiste. Si continúa, pasamos al siguiente paso, que es pedir al médico consultor. Entonces, el médico responsable debe consultar a un médico consultor, que normalmente en el caso de Galicia ya viene determinado por la dirección asistencial. Pues es una segunda, digamos, otra opinión. Para ello, el médico tiene que examinar la historia clínica y examinar al paciente también. Y corrobora el cumplimiento de las condiciones del artículo 5 en el plazo máximo de 10 días naturales. El médico consultor no evalúa el proceso, ni dice, pues esto se hizo bien, se hizo mal, simplemente corrobora que está todo en orden, ¿vale? Tiene que hacer un informe y las conclusiones del informe deben ser comunicadas al paciente en el plazo de 24 horas. Si nos encontramos que el médico responsable y el paciente pues, llegaron al paso número 3, pero el informe del médico consultor es desfavorable, el paciente puede recurrir a la Comisión de Garantía y Evaluación de la Eutanasia de su comunidad. Después hay otras reclamaciones que son al contencioso administrativo y luego él, pero bueno, en principio puede recurrir a la comisión. Entonces, la comisión tiene que verificar también que eso, que no es examinar, pero tiene que ver que se han subido los documentos en la historia clínica, se ha realizado la deliberación, hay una serie de documentos donde hicimos la deliberación este día, se recaban distintas fechas, distintos procesos, ¿no? Entonces, cumplido el paso anterior del médico consultor, el responsable pone lo ocurrido en conocimiento de la presidenta de la Comisión de Garantía y en el plazo máximo de 3 días hábiles para realizar el control previo. Entonces, el presidente inmediatamente tiene que nombrar a 2 miembros de la comisión, un médico y un jurista. Entonces, los juristas de nuestra comisión trabajan un montón porque son 3, y ese tándem, ese binomio, tienen que verificar si a su juicio concurren los requisitos y condiciones para solicitar y para recibir la prestación, debiendo recogerlo en un informe que se debe emitir en el plazo máximo de 7 días naturales. Luego hablaremos de José Antonio y yo, por ejemplo, hicimos uno, los 7 días se nos quedaron un pelín cortos, pero son por ley, ¿no? Y una vez realizado este informe se traslada al presidente y este a su vez en 2 días naturales se lo traslada al médico responsable. La Comisión de Garantía ha verificado que todo este proceso cumple con las garantías previstas en la ley y se puede realizar la prestación. Entonces pasamos al número 6, que es realizar la prestación, que voy a ir inmediatamente después, ¿vale? Y por último, hablando de burocracia, que ahora vamos a hablar más de medicina, el paso número 7, posterior a haber recibido la prestación, hay una verificación posterior que viene, según nos contaban los juristas, pues del derecho comparado, es decir, hay que ver que se ha hecho todo en orden, ver aspectos de mejora, ¿no? La ley orgánica dice que se deben remitir 2 documentos que establece con los detalles de la prestación, con los datos de filiación,
En el procedimiento pusimos que se envía a la Comisión de Garantía el documento primero y segundo en el plazo máximo de 5 días desde que se realizó la prestación, y estos documentos son encriptados y se consulta si hace falta, ¿eh? Y si hay algún aspecto de mejora, tal, digamos, se comenta con el médico, ¿no? Por ejemplo, aquí una de las cosas que nos preocupaba era pues que bueno, nos preocupaba a medias porque era muy garantista, pero que la prestación pues que fuera efectiva, sin dolor, que no hubiera complicaciones. Entonces todo eso se cubre ahí. ¿A qué hora se puso la medicación? A tal hora. ¿A qué hora el paciente entró en coma? A esta. ¿Hubo complicaciones? ¿Hubo cianosis? ¿Hubo convulsiones? ¿Hubo tal? No hubo nada. Tal. Bueno, pues de momento va todo bien. Entonces, conocimos a los actores: paciente, médico responsable, médico consultor, equipo asistencial y comisión de garantía, y estos son los pasos. Procedimiento que se inicia por parte del paciente, si es capaz por su propia voz o por su propia firma. Si es incapaz, solamente si tiene cubierto un documento previo. Se inicia la deliberación con el médico responsable, se concluye la deliberación, se hace una segunda petición, se solicita un informe al médico consultor, la comisión de garantías da el ok, recibe la prestación y después se comprueba que se hizo todo bien. Eso es un poco el proceso. Esto lo pongo porque, bueno, nos lo preguntan siempre, pero todo esto que nos acabas de contar es larguísimo, ¿no? Pues bueno, es largo, sí. Esta diapositiva la hice un día un poco a salto de mata, contiene algunos errores. De hecho, estamos intentando hacerla en la comisión sin ningún error para que pues, los médicos puedan tener una chuleta. Y nos está costando, porque bueno, es complicado, pero bueno, siempre más de un mes. Es decir, esto es para pacientes que tienen una cierta esperanza de vida, porque después, o sea, unos meses, ¿no? Porque nos encontrábamos al principio, ahora parece que no, que entraban peticiones de eutanasia y a los 3 días fallecía el paciente. Entonces eso no parece lo más adecuado, ¿no? Un paciente que está, bueno, todo el mundo puede tener un error de valoración, pero un paciente que estamos viendo que está en una situación pre-mortem, pues está para otras vías, las que ponía José Antonio en la diapositiva, ¿no? Pues, por ejemplo, la sedación, los cuidados paliativos, etc. Ahora, en este otro color, viene la parte de la guía técnica asistencial, que la realizó pues, nuestra presidenta, también farmacéuticos de distintos servicios de Galicia, enfermeras, a imitación sobre todo de la holandesa, que es la que desde el país donde más experiencia tienen, ¿no? Aunque también miraron la de Colombia, miraron todas las que hay. La ley dice que hay 2 modalidades, ¿vale?, para realizar la prestación. La administración directa al paciente de una sustancia por parte del profesional sanitario, o la prescripción o suministro al paciente por parte del profesional de una sustancia, de manera que éste se la puede autoadministrar para causar su propia muerte, pero siempre en un contexto medicalizado. Esto sí que es una figura nueva que crearon, porque hay pues eso, la experiencia de países de Estados Unidos donde se entrega la medicación al paciente, pero el paciente se la toma solo en su casa, sin presencia de médico ni nada. Pero aquí no se quiso, digamos, correr ese riesgo, digamos. Entonces, efectivamente, el paciente se la toma, pero es siempre todo muy medicalizado. El médico está presente. Si se complica, ahora lo vamos a ver, tiene que intervenir el médico. El artículo también de la ley dice que tiene que hacerse, pues evidente, con el máximo cuidado y profesionalidad, y que en caso de autoadministración el médico responsable tiene una debida tarea de observación y apoyo hasta el momento de su fallecimiento. Esta es la distinción. Esta es la guía técnica. Aquí se decidió pues, recomendar que se acuerde con el paciente día y lugar para la realización de la prestación de ayuda médica para morrer, podendo ser un centro sanitario, unha residencia ou un seu domicilio. A data fixarase a partir da resolución favorable da comisión e acordarase coa persoa que solicita a prestación para que se realice no momento que elixa, en compañía das persoas que desexe, para que teña opción antes de dita data de revogar ou aprazar o consentimento. En Galicia, de momento,
bueno, estamos aí, pero a maioría de xente solicita nun centro sanitario, o cal tamén pois, ten implicacións para a xerencia, porque hai que pois, facer un ingreso programado, sempre podendo ser, e así sempre foi nunha habitación individual, etc. No? E tamén porque, bueno, o médico responsable ten que atopar dentro, ten que configurar o equipo asistencial pois, con personal de enfermería do hospital, etc. Tamén se fixeron no domicilio, que se corresponde normalmente a atención primaria ca enfermeira de atención primaria. Hai un circuito de obtención de medicación a través de farmacia hospitalaria, que nos mandan un kit que se configura de cada vez que se fai a petición. E despois, na modalidade de administración directa, pois hai estes 4 pasos. Primeiro, un ansiolítico a esa dosis, un anestésico, o inductor do coma, que sería o tiopental, e despois pois, unha dosis moi elevada dun relaxante muscular que é o que finalmente causa a parálisis respiratoria, cardiorrespiratoria. Esta é a modalidade de administración directa. De momento ten funcionado sin maior problema. Entón, bueno, aquí a verdade é que a guía, pois, na miña opinión, é un traballo excelente. Pois ven todo como se ten que comprobar o acceso venoso, asegurar 2 vías, unha chave de 3 pasos, entón abrimos o kit, a xiringa de color laranxa, que se administra durante 30 segundos, bueno, está todo aí a disposición de todos os compañeiros. Despois, na modalidade de autoadministración, hai unha fórmula maxistral que non sei se se verá porque quedou moi pequeno, bueno, que leva 15 gramos de pentobarbital sódico. Que pasa? Que antes de eso hai que premedicarse. Como 12 horas antes hai que tomar un antiemético, despois, antes de que o paciente comece a tomalo, hai que asegurar unha vía intravenosa para cumplir co precepto ese da lei que decía que o médico responsable ten que estar atento e entrar si ocorre calquera incidencia. E despois, cando o paciente ten que beber en menos de 5 minutos, esa preparación maxistral de 100 mililitros, sentado, sin usar palliñas. Finalmente, pois, despois da observación debida, comprobar os signos de morte. Por último, sobre o certificado de función, porque esta é outra cousa que suele salir. Isto a lei deixou un pouco, bueno, sí que pon na lei que é unha morte natural, vale? É dicir, a todos os efectos, non? Este parágrafo é do manual de boas prácticas, non? Que dice que a muerte como consecuencia de la prestación de ayuda para morir tendrá consideración legal de muerte natural a todos los efectos, independientemente de la codificación realizada en la misma. Porque esto, bueno, en nuestra comunidad no hubo problemas, pero en otras sí, las funerarias no sabían qué hacer, etc. Quiero decir, lo que se recomendó en el manual de buenas prácticas del Ministerio es que se ponga como causa inmediata prestación de ayuda para morir, Ley Orgánica 3/2021, y como causa inicial o fundamental la patología que provocó la petición, ¿vale? Pero bueno, claro, sí que es cierto que es una novedad en el sentido de que no es una patología. Yo cuando era aquí estudiante nos decían, por favor, no pongas causa inmediata, pues parada cardiorrespiratoria, porque eso no es una... Es decir, tienes que poner, pues, enfermedad de Alzheimer, por ejemplo, o Parkinson. Es decir, la gente se muere, pues el motivo de la muerte, la causa fundamental es esa. Y ahora no hay una patología. Es simplemente, pues se pone prestación de ayuda para morir, y después se pone la patología que motivó la prestación. Y eso es todo. Muchas gracias por la atención. Espero haber cumplido lo que quiero. Sentámonos aquí. Aos dous pola vosa claridade, concisión e, sobre todo, tamén pola complementariedade das vosas exposicións. Pasamos agora ao turno de palabra a vos, como dicíamos antes, tratando de que isto sexa unha conversa. Entón, para que nos comentedes dúbidas, reflexións, o que queirades compartir. Eu vou baixar co micro
Vale, por isto de que se non a xente que está online non escoita as preguntas e os comentarios, vale? Bueno, muchas gracias a ambos ponentes. Yo quería preguntar, en un documento de instrucciones previas que una persona especifica que quiera acogerse a la prestación de ayuda para morir, ¿es preciso que nombre un interlocutor o no? ¿Quién es esa persona que en el momento en el que esa persona no pueda decidir, no pueda manifestar que ha dejado, bueno, que se encuentra en la situación en la que se puede pedir la eutanasia? ¿Qué persona es la que va a solicitar esa prestación? Bueno, sobre eso se ha hablado mucho en la comisión y en todos los foros, ¿no? Sería recomendable que se hiciera, pero no es exigible tampoco, ¿eh? Es decir, incluso podría ser el propio médico en un paciente pues, que esté desamparado y que tenga constancia. Por ejemplo, yo me imagino a un médico compañero mío de primaria que tiene constancia de que hay un paciente que tiene un documento de instrucciones previas y que ha llegado al punto en el que él había dejado estipulado, pues podría iniciar el propio médico el proceso. Claro, genera una serie de problemas jurídicos que nuestro juez de la comisión nos envió un tocho así solo sobre este tema, sobre es decir, el papel que tiene, ¿no? Quiero decir, este acompañante, este interlocutor tiene un papel de garante del derecho que el paciente pidió en su día, pero no tiene más, ¿no? Quiero decir, pero luego también es cierto que puede realizar las reclamaciones, es decir, si no se hiciera efectivo el derecho, o el médico responsable o consultor dieran un informe desfavorable, pues cabría dentro de sus posibilidades de actuación el realizar una reclamación en nombre del paciente, y que eso nos hizo también plantearnos, ¿verdad?, si debíamos de revisar todas las denegaciones para entrar de oficio en caso de que viéramos algo que no nos cuadrara. Pero eso, es recomendable, pero no es exigible. É máis complexo aínda, xurídicamente, é o que di Felipe. O sea, de sempre sábese que nos procedimentos o sea, no otorgamento de documento de instruccións previas sempre é recomendable nomear unha persoa que represente. E que esa persoa non toma decisións, senón que é a garante da vontade ou a interlocutora. Se non existe, porque é frecuente tamén que non exista, bueno, igual que nunha decisión, as tradicionais decisións de representación buscábase unha persoa achegada ou familiar que poidese actuar no tomar esas decisións, pois igual, a persoa que exerza o mellor pois, a gardadora ou a coidadora dela. En todo caso, o profesional ten obriga de consultar se existe un documento de instruccións previas, porque cando se existe ese coñecemento e non existe solicitude, pode existir ese documento. E os médicos están autorizados a acceder ao rexistro para garantir que existe ou non esa vontade. Non? O sea, nese sentido non hai. E logo as complicacións, pois como apuntaba Felipe, pode ser aínda máis complicado. Unha persoa en situación de incapacidade de feito pode ter unha capacidade xudicialmente modificada e, polo tanto, ten unha persoa que o representa de acordo coa legislación previa 2021. Pode haber un representante que é designado no documento de instruccións previas que sexa unha persoa distinta. Pode haber disputas, non imos contar nada que non saibades os profesionais, non? Pero, en principio, se non existe, a lei garante unha canle para que esa vontade que estaba no documento de instruccións previas poida ser coñecida por parte do médico, da persoa que sexa nomeada médica ou médico responsable, e ese nomeamento autoriza para acceder ao rexistro de instruccións previas para ver se existe ese documento. O sea, hai vías para garantirlo. Bueno, eu teño unha pregunta eminentemente práctica. Como non teño noticia de como están sucedendo as cousas na práctica cotía, eu poñome no pelexo dunha médica responsable de atención primaria, por exemplo, a que unha das súas pacientes lle transmite a necesidade ou a demanda de recibir a eutanasia, non?
claro, son conscientes deses prazos breves que marca a lei e tamén son conscientes da situación de sobrecarga asistencial que existe neste momento na atención primaria, non? E eu poñéndome nesa situación, pois teño moitas dúbidas de que fose quen de darlle resposta efectiva e eficiente e neses prazos a un paciente que mo solicitase, non? Eses prazos de 2 días, de 15 días. Por outra banda, entendo que un proceso deliberativo requiere o seu tempo, a súa demora, vale, o seu ritmo, non? A súa cadencia. Francamente, non sei como están facendo as compañeiras ou compañeiros que se vexan nesta circunstancia, pero creo que bueno, pois é moi difícil encaixe nas circunstancias asistenciais actuais, non? Bueno, pois reflexiono, igual sería capaz de buscarlle un oco na miña axenda, non? Pero tamén, bueno, seguramente sería a costa de apretar moito o resto dos meus pacientes, o cal tamén atentaría contra a xustiza, non? Entón, non sei se me podedes contar un pouquiño como están sucedendo as cousas e como están as compañeiras que están recibindo esas solicitudes resolvendo na práctica esta premura de prazos. Bueno, claro, que te vou contar, non? É a historia de primaria, que decir, van caendo cada vez máis prestacións, máis, digamos, máis obrigas sobre nós, pero sempre a custo cero e sin modificar os cupos, sin modificar o tempo. Pois sí, hombre, hai historias de todo tipo, hai historias que decir, de quitarse o sombrero, non? É dicir, de xente que vamos, do mellor que se ten feito ven moitas veces de primaria, tamén de outros servizos, de ecoloxía, bueno, de todo. Pero sí, hombre, neste sentido, igual por ir un pouco en contra ou contraargumentar, pois eu sempre intento transmitir que non é, digamos, un triple salto mortal a nivel médico tampouco, quer dicir que unha deliberación que nos pacientes adecuados casi que pois non sinxela, pero vamos, quer dicir que non, a un médico de primaria experimentado debería de poder levar a cabo máis ou menos nos tempos establecidos. Evidentemente vai nos costar, non? Pero eso, quer dicir, porque a veces se tomanse decisións, pois, poñer unha prótesis de rodilla ou unha TAVI, no? Que parece que se toman a lixeira e de repente isto, como que hai que guardar todo un halo de... Quer dicir, é outra prestación, hai que deliberar como en todas, hai historias de éxito desde primaria, non sei como fixeron, así, a mí tamén me interesa saber. Non sei que máis te podo dicir en ese sentido. No, eu dúas cousas, mira, unha é o proceso deliberativo é decisivo aí. Entón, por iso insistimos na comisión na importancia de respectar a vontade do paciente, porque así se garante tamén unha certa longitudinalidade. O sea, se hai unha continuidade asistencial é máis fácil porque xa o coñece a expectativa, a razón da petición, e iso xa, en certo modo, prorroga o proceso deliberativo. E logo un segundo apuntamento que ten que ver co prazo. Entre a primeira e a segunda solicitudes ten que existir un mínimo de 15 días, pero pode haber máis tempo. Entón, se a prudencia nese diálogo, nesa deliberación, aconsella adiar a petición un pouco máis, eso está, precisamente unha deliberación xenuína vai garantir que o paciente vai entender, que non é adiar a prestación para que non se realice, senón simplemente perfilar algunhas cousas. Tamén, polo que nos non temos moita experiencia, aparte, a comisión coñece unha parte mínima de todo o procedimento, e por eso dicía Felipe, o importante son paciente e médico responsable, porque a comisión coñece o que lle contan, non? Ten un coñecemento máis documental en xeral, non? Ainda que entrevista. Pero xa non sei que a dicir. Que está a falar o médico responsable. Que coñecemos pouco, que non coñecemos todos os detalles. Non, pero non sei que a dicir, pero tiña vocación tranquilizadora estes efectos. Non, nese sentido, con toda a dificultade que hai, pero que tiña que ver con iso, que non sei exactamente que era co médico responsable, polo que nos coñecemos, porque coñecemos pouco. Bueno, se me lembro, logo o conto. Non sei que é. Vou pensar. Yo soy oncóloga y, bueno, en relación con la pregunta que acaba de hacer aquí la compañera de atención primaria,
yo sí sé, conozco cómo fue el procedimiento en algún paciente oncológico. Y sé que los compañeros liberaron al médico que efectuó todo el procedimiento y aparte del personal de enfermería, en 2 ocasiones, además, porque realmente yo creo que sí que se necesita tiempo para proceder para dar lugar a todo el proceso, desde el momento en que, en esta ocasión, los pacientes fueron ingresados en el hospital y desde el momento en el que ingresan hasta que se lleva a cabo la infusión de los medicamentos y el paciente fallece, no es 1 minuto ni son 2 minutos. El paciente tiene que estar registrado como ingreso, tienen que preparar la medicación en farmacia, tienen que prepararlo por duplicado, porque si falla uno, tienen que tener otro de inmediato. Y desde que ingresa, desde que se registra el ingreso hasta que sube la medicación, pasa un tiempo. Y desde que sube la medicación hasta que el señor o la señora están en condiciones de recibirla, pasa otro tiempo, ¿no? Con lo cual, al final, prácticamente es toda la mañana, en donde su médico tiene que estar accesible, O sea, que realmente lo que es el día del procedimiento se necesita para ese paciente. Y luego, en el tema de la deliberación, habrá pacientes en atención primaria, como en oncología, que van hablando con su médico de forma repetitiva, porque los vemos mucho. Pero habrá otros que no es tan habitual la consulta y que necesitan en cada consulta un tiempo importante. Porque a mí la parte más trascendental del desarrollo de toda esta ley es la deliberación. A mí sí me han pedido la eutanasia y después de hablar con el paciente y de acordar con él, en realidad era ella, pues que en un determinado momento en donde ella dejase de disfrutar de algunos momentos de su vida, los que ella considera imprescindible, pues no iba a haber problema. Y probablemente no iba a tener que solicitar la eutanasia, sino que ya nosotros nos obligamos a efectuar todo lo que es el cuidado del paciente y los controles de los síntomas hasta el final. Y a lo mejor a lo que vamos a llegar no es a una eutanasia, sino a una sedación, ¿no? A una sedación. Bien, y llego a esto de la sedación porque a mí yo estoy a favor de la ley de eutanasia, así lo digo. Creo que la sociedad necesitaba esta ley. Y estoy a favor siempre y cuando se escoja de forma autónoma y libremente. Y estos son los puntos esenciales, la autonomía y la libertad. Habrá muchos pacientes o personas, no tienen, que decidan que en un momento determinado quieren la eutanasia. Pero a esa gente yo creo que antes le tenemos que ofrecer el cuidado. Curar y cuidar. Yo creo que en la medicina nos está pasando y nos ha pasado a lo largo de todos estos años que vivimos orientados hacia los éxitos. Y morir es un fracaso. Entonces, pacientes neurológicos, por ejemplo. ELA, por ejemplo, aprovechando, ELA. Yo he visto, hago guardias dentro del área médica. He visto muchísimos pacientes con respiradores, gastrostomías para alimentación, etcétera, etcétera, etcétera. O con demencias, con muchísimas maniobras que se consideran éxitos y que a lo mejor lo único que está perpetuando es un fracaso. A esos pacientes, en muy pocas ocasiones, se les da la oportunidad de delimitar y de limitar el esfuerzo terapéutico. A esos y a otros, las pacientes con demencia. A muchos pacientes no les estamos dando la posibilidad de decir basta. Y no solo a los pacientes, sino también a sus familias, porque los envolvemos en todo lo que son los éxitos de la medicina. Las familias se sienten culpables cuando vienen a urgencias porque porque está agitado y si lo tienen en casa así agitado, pues a lo mejor se va a morir e inquieto. A lo mejor se va a morir cuando el paciente se va a morir igual.
Entonces, yo creo que la ley de eutanasia sí que es necesaria, siempre y cuando previamente les ofrezcamos a los pacientes y a las familias los cuidados. La limitación del esfuerzo terapéutico, que no lo hacemos. Yo estoy siendo muy crítica, pero no lo hacemos. Vemos pacientes dementes que ingresan por un sangrado digestivo con una demencia avanzada y les hacemos colonoscopias, endoscopias digestivas altas. Digo, por Dios. Entonces, primero el cuidado. Primero la limitación del esfuerzo terapéutico. Primero el control de los síntomas. Primero la sedación. Por otro lado, habrá gente que se sienta muy bien cuidada y quiera igualmente la eutanasia. Por eso creo que es necesario, porque habrá gente muy bien cuidado y que quiera la eutanasia. ¿Vale? Pero en la eutanasia, los dos elementos fundamentales, la autonomía y la libertad. En la sociedad en la que vivimos, con la crisis social, la población envejecida y los problemas económicos a los que nos estamos enfrentando, habrá mucha gente que, por no ser una carga para la familia, con una enfermedad grave, decida que quizás lo mejor es la eutanasia. Me parece fenomenal la Comisión de Garantías, fenomenal, pero creo que esa Comisión de Garantías tenía que estar en la Ley de Dependencia también. Exactamente igual. Hacemos una Comisión de Garantías para ayudar a morir, pero no hacemos una Comisión de Garantías para ayudar a cuidar. ¿Cuáles son los fines de la medicina? Ya no digo más. Aunque podría seguir, ¿eh? Pero está moi ben, está moi ben. Eu creo que estamos a máis de acordo. Respecto do primeiro, os outros escenarios do final da vida, pois por iso comezamos a intervención falando diso. E por iso falamos da prestación de axuda para morrer como un escenario máis, non como un escenario illado, senón que existen outros escenarios que xa están garantidos desde hai moito tempo e que lamentablemente non se coñecen ou non se practican. O sea, aí estamos completamente de acordo. E sobre os problemas de dependencia ou de dependencia socioeconómica ou de... Bueno, a lei ten defectos, algúns máis de maior entidade que outros, pero un dos acertos que ten é exixir unha serie de requisitos cuxa ausencia impide que continúe o procedemento. Entón, unha petición de prestación de axuda para morrer por esa angustia económica é moi difícil que pase os requisitos da avaliación por parte do médico responsable, do médico consultor e despois da comisión de garantía. Eso é unha tristeza a nivel social que isto suceda, que pode existir isto, que existe unha comisión de garantía, pero en materia de dependencia. Pero a exigencia dos requisitos o que pretende garantir xustamente que se cumpla o contexto eutanásico. E o contexto eutanásico non é un contexto de dependencia ou de sufrimento económico, senón, por iso vincula o sufrimento a unha enfermedade grave incurable ou un padecemento grave crónico imposibilitante. Isto é unha situación física ou psíquica vinculada con ese sufrimento. Non? Aí é difícil que chegue. Que a nosa sociedade reaccionou mal respecto á dependencia. Eu creo que desde o ano 2006 que se aprobou a lei, o único que se escoita é crítica sobre ela, aínda que mellorou a situación. Que non hai unha preocupación social e que isto pode acontecer, sí, pero que se utilice a vía da prestación de axuda para morrer para iso é moi difícil que aconteza. E grazas, en certo modo, á existencia dos controis, as garantías, non a comisión necesariamente, senón precisamente a figura da médico responsable, da médico consultora e as intervencións da comisión. O sea, unha cousa é o fracaso social e outra cousa é a perversión da prestación de axuda para morrer. Eu creo que aí deberíamos estar tranquilos. Yo creo que deberíamos estar tranquilos. En el prolegómeno de la ley viene una línea que pone que la decisión debe ser libre de presiones sociales, familiares, etcétera. Y yo cuando lo leí por primera vez no pude evitar como un gesto como de... Es decir, esto es el nirvana, que decir, no, libre de presiones no vive nadie, ¿no? Pero desde luego el médico responsable es una de las cosas que tiene que mirar. Por ejemplo, una de las cosas de los primeros debates que surgió es ¿se puede dar la prestación de ayuda para morir a un paciente que lleva un año pendiente de recibir una prestación de dependencia, por ejemplo? No parece un paciente libre de presiones sociales, ¿no?
O sea, el médico responsable dentro de la deliberación tiene que intentar detectar eso, ¿no? Quiero decir, hay una cosa que es el deseo de morir. Se estudia en el último monográfico de la AMF, hay un artículo sobre deseo adelantado de muerte, ¿no? Entonces, a mí lo de adelantado no me gusta porque me parece que valora un poco, ¿no? Como que hay una fecha adelantada y una fecha natural, pero hay un deseo de morir. La labor del médico responsable es delimitar si es libre, si no lo es, si es patológico por una patología que puede incidir sobre la toma de decisiones, si no lo es. Es decir, el que tiene que garantizar eso es el médico responsable. Y luego hay otro tipo de presiones que en la que estoy muy de acuerdo, que son las presiones que ejercemos nosotros mismos con esa expresión que decías, ¿no? Que los envolvemos. Vivimos efectivamente fascinados por la técnica. Este es un caballo de batalla o el caballo de batalla de la bioética, ¿no? No todo lo técnicamente posible es bueno necesariamente. Y esas preguntas que se hacen a veces en los hospitales de ¿este señor aguantará esta prueba? No nos estamos haciendo esta pregunta. Si no la va a aguantar, ¿qué decisión vamos a tomar en función de esa prueba? Estoy muy, muy de acuerdo. Pero bueno, la charla se llama Conversaciones y yo, como tengo que contraargumentar, igual que estaba de acuerdo con Flora, ¿no? Pues también digo que, quiero decir que apliquémonos eso para todo. Pues a la hora, por ejemplo, de poner una tercera línea de quimio o de radio, es decir, apliquémonos eso para todo, no solo para esta prestación, sino para toda la cartera, ¿no? Bueno, imos rematando e deixamos espacio para unha pregunta. Se hai alguén máis que quera... Sí. Bueno, grazas por as presentacións, porque estamos aquí para aprender sempre. Realmente, a min ensinaronme desde que viñen xa fai máis de 40 anos para esta cidade de Santiago a estudiar medicina, que habría que... O importante era o enfermo, o doente, non? Antes decíase que por cuestións sociais e que demais, pero eu creo que non hai dúas enfermedades iguales. Entón, sí que é certo que as enfermedades neurolóxicas, eu son un neurólogo, para o que non me conozca, que pódense prever moi ben a evolución, non? É dicir, todo o mundo sabe o tema que estamos aquí comentando da ELA. Entón, eu, cando formei parte do Comité de Ética Asistencial deste hospital, e fui un profesor nos cursos e demais, sempre lle poñía dous exemplos. Un, Ramón Sampedro, e outro, Stephen Hawking. Canto daría Stephen Hawking por ser Ramón Sampedro? Por poder falar, expresarse e demais. E aí sí que a tecnoloxía, que decía moi ben a compañeira oncóloga, pois a Stephen Hawking axudouse moitísimo, porque tiña a súa PEG, tiña o seu respirador e tal, escribiu libros. En cambio, Ramón Sampedro, se conseguira a notoriedade que tiña Stephen Hawking, el podía falar, podía comer, podía pintar e escribir poesías co couso na boca, pero en cambio, a súa situación de non poder saltar ali desde a Praia das Furnas de cabeza, que foi o que o condenou a tetraplexía que tiña, pois lle supoña un sufrimento insufrible por facer este pareado. Entonces, eu creo que hai que respetar a vontade de cada enfermo e moitas veces a vontade se expresa ben por adiantado. A mí se me ocurre, ainda non o fixen, pero digo eu, se teño que estar nunha cama e non me podo levantar e me teñen que dar de comer e tal, pois non quero. Iso é bastante fácil, iso entende todo o mundo, non? Entón, eu creo que, aunque sexa unha lei que se decía no preámbulo, que a sociedade e tal, pero hai que respetar a vontade do paciente, do doente, e o médico ese ten unha labor grande de detectalo. É certo que os que somos das aldeas dicen, eu o que máis me preocupa é darvos traballo. O dicen moitas veces os doentes. Por lo tanto, bueno, eu penso que, en definitiva, moitos enfermos con Alzheimer e con Parkinson estadio 5 que están encamados aí con úlceras que teñen que dar de comer, pois ao mellor no futuro, cando se lle diagnostica a enfermedade, que sepa vostede, cando se pregunta, e isto como vai a evolucionar?
Pois mira, se non ven un cambio nos paradigmas existenciales e non se descubre un fármaco, pois estos son os estadios e o enfermo pode tomar decisións con antelación, non? Pois sí, aí sería fundamental, non, na consulta de neuroloxía que se informase do documento de instruccións previas, claro, sobre todo a estes pacientes, cando se preocupan polo futuro e tal, pois dicirlle, pois estas son as complicacións previsibles que se poden pois eso, se poden recoller no documento de instruccións previas. Bueno, creo que temos, isto está rematando, me parece, intentarei ser breve. Bueno, gracias aos dous e gracias a todos os asistentes porque, bueno, xa solo que as súas preguntas e respostas xa aclarei todo o que tiña que preguntar eu. E o único quizá que me gustaría é, despois deste ano de experiencia, despois de que se presentara esta lei con todo, como decía Irene, que quedamos todos así con esa premura, casi con un alento así de ahora que vai a pasar e como se van a suceder as cousas e como vamos a facer, seremos capaces desde primaria. A min gustaríame que despois deste ano que nos enseñarades unha foto. O sea, como estamos? As dificultades están sendo que hai moitos objetores e é difícil conseguir os médicos. A dificultade é chegar aos plazos. A dificultade é que moita xente o solicita e ao final se denegan moitas. Non sei, así como unha mini foto de en este ano, como é? Que está pasando? A lei prevé que se faga un informe anual, que xa o fixeron algunhas comunidades con máis poboación que a nosa e tal. E despois a nós temos un deber moi importante de reserva e claro, pois eso, non podemos falar do que sucedeu en Lugo porque en Lugo son os que son e, bueno, non podemos, pero, bueno, de momento podemos decir que o dereito se está cumprindo, que estamos no que se chama ahora os gurús curva de aprendizaxe. Estamos na curva de aprendizaxe. As peticións cada vez están mellor feitas e con máis sentido. A veces nos atopamos con que o doente solicita a prestación sin apoio do médico, entonces cando se pide sin falalo co seu médico, entonces cando a dirección asistencial vai ao médico responsable lle di que ten que ser, ou se pode ser médico responsable para esa prestación, pois atopa con que de repente se encontra con unha obxección sobrevenida, que é algo que intentamos, vamos, eso que intentaríamos regular que non ocurra. Bueno, non sei, outras cousas así salientables. Pero sen retardo para o paciente solicitante. Claro. A verdade é que había dúbidas nas comunidades autónomas sobre o modo de designación do médico responsable. Como indicaba Felipe antes, o paciente escolle a seu médico habitual, sexa especialista ou médico de familia. Pero se este non quere, que fai? Ten que buscar o paciente outro. Aquí se decidiu que fose a dirección asistencial que ten unha capacidade, ten un abano de profesionais onde escoller é moito máis fácil. Entón, a canle da dirección asistencial está a garantir que non hai apenas retardo nas peticións. Se está a atender que nos coñezamos obxeccións como tal ou canles, unhas cadeas de obxectores non existen, pero bueno, a Comisión coñece o que coñece. E a sensación polos documentos que analizamos das prestacións é que se está a cumprir ese prazo aproximado que falaba dun mes e medio alrededor, bueno, que non hai retardos desde o momento en que se solicita ata que vai adiante. As direccións asistenciais están sendo dilixentes na procura dos médicos responsáveis. Os médicos responsáveis, médicos consultores, os principais problemas, como dicía el, ese comentou, é o cumprimento dos prazos. Pero os prazos é unha tolemia para médico responsable e para a comisión. O sea, a primeira verificación previa que fixemos, coincidimos tamén Felipe máis eu, tocábanos unha fin de semana polo medio, como son días naturais, a fin de semana é exactamente igual que un luns. Entón, claro, a médico responsable, é que hoxe non está volta ao luns, e claro, unha entrevista con esa profesional é máis difícil. Esas son as dificultades que temos. Para a comisión é moito máis sinxelo, moito máis difícil para médico responsable, especialmente médico responsable, porque o médico consultor chega despois xa da segunda solicitude, despois da confirmación do consentimento, xa hai un Non é difícil a intervención clínica, pero non é a guía do procedimento. O procedimento quen leva a carga é o médico responsable. E nós, nas verificacións previas, temos advertido incumprimentos de prazos. E o que fixemos foi, no seo da comisión, tomar unha decisión que distinguir entre requisitos esenciais e non esenciais. E se clínicamente está ben,
o incumprimento, rebordar un pouco un prazo, o único que fai é prexudicar ao profesional, prexudicar o paciente, porque habería que interrumpir o procedimento, habería que iniciarlo de novo e prexudicar a comisión. Entón, bueno, estamos a facer ese tipo de axustes, porque os prazos non os podemos cambiar, porque os prazos son legais para toda España. Entón, o que facemos é unha interpretación que tente favorecer o obxectivo, a finalidade da lei, que é cumprir unha prestación e que haxa un bo funcionamento. De momento, hai que dicir que a administración galega, nas condicións hostís que daba lugar á lei, reaccionou con bastante dilixencia e vai encauzando, escoita a comisión, algunha suxestión, hai unha relación fluida, digamos, entre... E vaise facendo. Non hai un volume de casos moi grande. Entón, que coñeza a comisión, porque a comisión non coñece todo, por outra banda. Nos pedimos coñecer, pero en rigor só coñeceríamos aqueles que chegan a termo. Entón, como ben dicía Felipe, tamén nos interesa coñecer aqueles que, polo que sexa, pois dan lugar, pois é un falecemento previo, porque nos serve para poder avaliar as condicións nas que ten lugar a prestación, porque unha das funcións da comisión é suxerir ou facer propostas para a mellora da prestación. E agardamos que o vindeiro mes, se non se faga público o informe, porque o informe necesita unha estrutura que queren homoxenizar coas restas das comunidades autónomas. Isto tamén está a adiar un pouco todo iso. Pero eu diría que é un funcionamento satisfactorio a nosa comunidade autónoma. Non é voluminoso, se non hai avalanchas de solicitudes, polo menos que nos chegan a nos, está a funcionar ata o final, ata a realización. Casos de persoas que falecen antes, hai pasamentos pois, entre a primeira solicitude e a segunda, pero a realización, eso, maioritariamente polo que sabemos en entorno hospitalario, respectando a vontade dos pacientes, non hai conflictividade que nos chegue a nós en canto a reclamacións, eso en certo modo dá a entender que existe unha satisfacción por parte das persoas que o solicitan en canto a reacción por parte da administración e dos profesionais que os atenden. Pero, bueno, tamén nos estamos a esperar un pouco máis de finura nos datos para poder tirar conclusións tamén a efectos de suxestións para poder melloralo. E todas esas suxestións téntanse reflectir no procedimento, no protocolo de procedimento que falamos antes, que se actualiza periódicamente, está a sair tamén, senón este mes ou vindeiro mes, sairá unha versión actualizada, resultado da aprendizaxe destes primeiros casos ou das consultas que nos recibimos. Sí, sobre designación de médico responsable, un minuto. Sobre designación de médico responsable sí que hubo algunha dificultade cando nos atopábamos que o médico de primaria ou o médico que levaba o proceso asistencial se declaraba obxector e tal. Entonces, hai que encontrar outro que este disposto a empezar de cero unha relación clínica que sexa solo para a prestación da axuda para morrer, que é un pouco duro, non? Pero tamén hai que salientar, que eu quería comentarlo antes no atril e non o fixen, que aunque sexamos objetores, temos a obriga de comentar a prestación, porque houve un caso en Zaragoza que está, vai ir aos tribunais dunha señora que foi repetidamente ao seu centro de saúde solicitando a prestación, non lle informaron de nada, non lle deron, dixeronlle, non, aquí somos obxectores, sin que estuveran en ningún sitio, e a señora acabou suicidándose. Entonces os fillos están pedindo responsabilidade da administración por, ¿no? Entonces, quero dicir, o que hai que informar, pois existe esta prestación, eu non ya vou poder prestar porque son objetor de conciencia, estou registrado como tal, pero a labor de información ten que estar sempre presente. Bueno, pois deixámoslo aquí, se vos parece. Moitas grazas aos dous e tamén a vos por participar.